que medidas consideras que poderían ser importantes para fomentar o uso da lingua galega na música? A ver, eu creo que iso é difícil de saber. Eu creo que antes tamén eles viviron un momento histórico especial no que eu creo que no resto da península tamén se vían as cousas de outra maneira. Quero dicir, hoxe en día creo que se fai máis complicado precisamente porque se polarizaron moito todas as posturas, non? Quero dicir que todo o que sexa expresión periférica e en linguas que non son o español xa parece que adquiriu nos últimos tempos como un certo aire combativo que non ten por que ser. Quero dicir que eu creo que é unha mala interpretación, non? do que realmente está a acontecer en todos estes sitios. Eu non diría que hai menos grupos, eu creo que hai bastante xente. O que pasa é que teñen menos repercusión que a que puderon chegar a ter os resentidos a nivel español naquele momento, non? Un pouco por varios elementos, non? Por unha parte a novidade de ser un pouco dos primeiros, música esta como estaba falando de fusión que nun momento dado parece que era unha especie de renovación do panorama musical a nivel ibérico. É que creo que tamén, quero dicir, incluso nas radiofórmulas da época había moita máis permisividade para que entrasen ese tipo de produtos, non? E eu incluso acordo pois, o grupo aquel, Los Berrones, que eran asturianos, que cantaban en Bable, chegaron a ser casi número 1, non? Nas listas nacionais, non? E eu creo que o panorama político e social, así a nivel español, era un pouco diferente. E eu creo que con esta polarización, bueno, pues todo quedou aí un pouco máis difícil, sobre todo para os grupos que cantan esencialmente en galego, non? Eu creo que ten que haber algo de política institucional, ten que haber un intento de diálogo, de consenso, de que a xente que non se poña tola porque pasen estas cosas, porque realmente non se fai mal a ninguén, quero dicir, por defender a lingua nai non pasa absolutamente nada, e pódese defender ademais desde moitos ángulos, e eu creo que o diálogo é a cousa máis natural que podemos facer e ademais a cousa máis sana, non? E eu creo que se nos levamos entendendo tantísimos séculos por aquí non debería haber problema para que nos entendamos agora, non? E durante moito máis séculos. Se nos vamos aos anos 50, aos anos 60, os Tamara, Andrés do Barro, todos aqueles... Estaba número 1 no ano 71. E curiosamente estaba de número 1 nas listas do Estado, nas listas españolas. Sí. Ose, sen embargo, iso é impensable con un grupo que utiliza a lingua galega, casi impensable. Sí, en lingua galega é impensable, sin embargo, en lingua catalana, por exemplo, o grupo Manel é un grupo que está vendendo a nivel nacional, está, bueno, vendendo hoxe en día falar de 1000 copias, é como falar de moitísimos discos vendidos, non ten nada de comparación co que se vendía antes. Sen embargo, creo que por aí, nese lado, sí que temos nos que aprender un pouco. Quero dicir que en Cataluña sí que houve medidas institucionais que eu creo que non se deben confundir ca imposición, porque ás veces, bueno, eu entendo que a imposición pode resultar agresiva ou lesiva, incluso para certas persoas, certo tipo de carácter cidadán, pero creo que a política institucional de intentar que haxa un consenso basicamente en todos os elementos sociais é importante para que poidan salir este tipo de cousas. Se non unha cousa como Manel, o éxito que ten a nivel nacional sería impensable, e están cantando en catalán e escoitas en Madrid, o sea que quero dicir, esas cousas poden chegar a pasar se se alimentan, se se coidan e se se fan con algo de cordura. O propio grupo e as propias persoas que conforman o grupo teñen autoestima de seu, autoestima da súa cultura, autoestima do seu idioma. Iso tamén é fundamental. En Galicia non se fomenta iso demasiado. Que medidas deberías, que consideras ti que estás fora, que eres unha persoa que non estás en Galicia habitualmente, estás fora, traballas fora, tes unha proxección, como decía antes, internacional. Como ves ti que se podería incentivar o uso da lingua, o uso do noso idioma, a proxección da nosa cultura para ter esa autoestima, para acrecentar a nosa autoestima? Eu creo que basicamente pasa por aí, por aspecto puramente legislativo, institucional, pero, insisto, con unha fase de diálogo, quero dicir. Todo o que está misturado normalmente ca política sempre provoca reaccións adversas, quero dicir, nos como cidadáns sempre estamos moi sensibilizados a que o que diga un político normalmente hemos de poñer en contra casi a priori sen saber moi ben que razóns hai detrás, non? E eu creo que nese sentido a clase política ten que estar moito máis sensibilizada, pero sensibilizada basicamente dende o diálogo, quero dicir que ten que baixar á rúa, ten que explicar ao cidadán o que quere facer, como quere facer e cales son os obxectivos claros, porque eu creo que despois tamén hai moita desinformación por parte das apostas políticas. As apostas políticas fanse en campaña e despois ninguén se preocupa de explicar realmente o que se quería facer con todo iso, non? E entón, cando un cidadán o que está absolutamente desinformado do que pretendía un partido político en concreto facer, despois atópase con unha certa serie de medidas, pois, bueno, a lógica reacción é que, bueno, pues que sea un pouco, como diría, como de alerxia, non? Así ás veces. E eu creo que aí a clase política ten que estar moito máis tranquila, moito máis sensibilizada e achegarse máis ao cidadán e dicir, bueno, este é o proxecto e é o que debería ser. E para conseguir isto, precisamos pasar por un proceso que
poida que resulte algo incómodo para algúns, pero que é absolutamente sano para todo o país. Sano e absolutamente necesario, sí, porque o que é terrible é que vayan cambiando as xeracións, que meus pais, por exemplo, falen en galego, que eu estivera educado en castelán, quero dicir, esa é unha parte que nós tivemos que pasar e que sería desexable que non se volvise a repetir.